Sí, onte estivemos en Monforte, puidemos falar con testemunhas directo do caso, incluso familiares de toda esta historia. Hai unha condenada a 29 anos de cárcel, estou falando da nai, e tamén hai un condenado, cliente da nai, a 14 anos. A pregunta que nos facemos, como é posible que estén na rúa? Pois, en principio, están na rúa porque a sentencia non é firme. E como temos comentado moitas veces, a única posibilidade de unha sentencia non é firme de que alguén este en prisión é que sexa adoptado unha medida de prisión provisional, é dicir, que exista un risco de fuga, que exista unha serie de circunstancias. Se non existen, a persoa está en liberdade. Bueno, agora queremos debullar o caso polo miúdo, porque dende logo que ten moitas aristas, como estábamos comentando, esta muller foi condenada a 29 anos de prisión, pero está en liberdade. Antón López falou coa familia da vítima e da agresora e ninguén entende pois que fai aínda na rúa, como é lógico. A sentenza do caso, que condena a nai do menor e un dos clientes da proxenitora, detalla todo o que lle facía paso a paso o home á nena. Non se pode ensinar porque estremece a calquera e un imagina o transo co que medrou a menor. La niña la convencían con regalos. Mira, si haces esto, te compro tal cosa. Y al final la niña tenía un montón de cosas, claro. Juguetes, lo que quisiera, móviles, patinete, lo que quisiera. Quen fala é un achegado da familia e quen nos facilita chegar ata a esparella da nai. Vostede a día de hoxe mantén unha relación estreita ca filla? Eu, a filla deme, cada vez que me ve, ou necesita algo, me chama a min. Se necesita cuartos ou algo, sempre me chama. Cando se enterou vostede de que se adicaba supostamente a prostituir a súa filla? Cando tuveron, porque antes non sabía nada. Como se enterou vostede? Eu, por a xente que falaba, que andaba prostituindo a filla. Non sei se a vostede nese momento pois empeza a... Que non quería nada disso. Se emociona. Por la pequena, que iso non cabe na cabeza de nadie. Eso é imperdonable. Este home botou 3 anos coa nai. Fora da cámara tampouco entende como a muller pode estar na rúa. Eu falei con esta rapaza hai tempo xa, porque levo seguindo o caso hai tempo, e falei con esta rapaza antes de que cumprir os 18 anos, que os cumpriu no pasado mes de novembro. Evidentemente non lle preguntei polo pasado, falei con ela para saber cales eran os seus plans cara ao futuro. Díxome que quería irse ca súa parella de Galicia fora, entendo que para borrar todo o pasado, e empezar unha nova vida. Esta rapaza, aínda que cumpriu a maioría de idade, está nun centro de menores de Lugo, está tutelada, e dime que non mantén ningún tipo de relación ca súa nai. Nai e filla, non sei se vai gustar o que vou a dicir a continuación, pero para min, nai e filla son dúas víctimas. Por qué? Estamos falando de que a nai, que non chega aos 50 anos, é unha muller con adiccións, é unha muller que provén dunha familia totalmente desestruturada, por non dicir que xa está casi na marginalidade, que tamén tivo que vivir o que viviu, e de feito todo o mundo en Monforte sabe que esta muller practica, vive da prostitución. Que fixo iso ca nena? Di a sentenza que sí, aínda que hai un recurso e hai que esperar, pero dende logo estamos diante dunha historia moi dura, que parece increíble que a teñamos ao lado noso, e a min recórdame moitísimo, e non é por defender a nai, pero eu algunha vez tiven que tratar e falar con mulleres que encadenan unha relación con outra de homes que as maltratan, e ti lle fas a pregunta e lle dis, pero como é posible que se xa tes unha mala experiencia pases a seguinte sexa igual? Non teñen resposta. Eu creo que é porque non saben vivir de outro xeito, porque dende pequenas medraron así. Entendemos o que dices, Antón, pero de algún xeito era un pouco o que decía este familiar que falaba contigo, que é algo incomprensible, algo que non entra dentro de ninguna cabeza. Non poñendo só o foco na acusada, senón tamén nos dous procesados. Non sei se o que puntualizaba Antón, esa situación de vítima da nai, ou esa situación de vulnerabilidade con esa desestructuración familiar por completo, si pode facer que
que eses 29 anos se vexan reducidos, porque a sentencia foi clara e era o que pedían, sin embargo, nas sancións económicas, que as compensacións económicas sí que reduciron algo, non? A ver, pode apreciarse algún atenuante máis, dependerá de cales sexan as circunstancias do caso e de cales sexan os feitos declarados probados. Iso non significa que se poidan ou non se poidan rebaixar, porque tendrá que ser o tribunal, é difícil. Agora ben, eu quero poñer en riba da mesa que, de verdad, con todo o respeto, e sabe que Antón, o cariño que lle teño, eu non creo que a nai sea unha vítima do proceso. Ti tes que distinguir cales son os feitos básicos. Estamos falando de unha nena que ten 11 anos. Non hai excusa, absolutamente ningunha. E eu, que son unha persoa que considero que o Código Penal castiga de xeito duro, e moi duro, e estar un ano na cárcere é algo bastante difícil de levar, hasta me poden parecer poucos os anos si estos feitos son reales, porque estamos falando de unha nena que está obrigada a facer cousas que lle van a durar toda a vida. Non estou esculpando, por suposto que non a nai, simplemente trato precisamente ao mellor de atopar unha resposta de como é posible que unha nai se comporte deste xeito, non? E que non lle importe para nada a súa filla, non? Algo incomprensible, algo terrible, estaremos pendentes dese recurso e intentaremos analizarlo tamén coa axuda de Antón e Luis Pena no que en